Vida de Cans. Tres actores, tres cans, ou tres actores que fan de can, sen deixar de ser actores, sen deixar de ser cans. Están recluídos nun recinto que lles preparou o seu amo. Moi grande, moi cómodo, moi ameno, moi limpo, pero... recinto. Cada un dos tres afronta o conflicto segundo a súa personalidade. Ou segundo a súa canalidade. Iso quere dicir que non estaba seguro. Como non ia estar seguro se dixo seguro? Tanto non te di seguro que non está seguro. Se estivese seguro non diría seguro. Seguro? Seguro! Se estivese seguro que matou un coche diría... matou un coche, non seguro que matou un coche. Se dixo. Seguro que matou un coche, é porque non estaba seguro de que matara un coche. ¿Qué? Pero nada. ¿Pero qué? Pero nada. ¿Qué? Pero nada. ¿Pero qué? Pero nada. ¿Pero qué? Pero perdidme, ¿qué pasa? Perdidme, ¿cómo puedo perder o qué? Perdidme. No. Claro, pescoso, lampetona, piscinita, morrón, que malandra. ¿En qué estábamos? Finalmente, a que escollía era ela. Ti non. A competencia. Se me preguntas hai un par de meses, non te diría que non. Pero de un tempo esta parte. Esta parte que? Que paso? Que me reconfín? Que non sabes que descanso, que aquilo era unha traballeira. Seguro que non callo. Nemo. Que? E todo vai derivando cara unha traxedia que nunca deixa de ser comedia. Vim con a miña conta. Por que? Por que vivo aquí? Entón por que escapaches? Por que vivo aquí, pero de vez en cando quero dar unha volta por aí. E se xa te viu a? Ela, que pensas que me habría importado? Pensando ben, nós non temos moito de que queixarnos, eh? Desde logo, a vida dos homens non che creo para min, non ó? Vida de Cans. Un espectáculo escrito e dirixido por Cándido Pazó.